Moi boas, son Fran da Lobeira e co Gallo dos 24 Encontros para a Normalización Lingüística, o Consello da Cultura Galega ofreceume a grande oportunidade de poder conversar coa mestra de pandeireta, canto e baile, Montse Rivera, co director, actor e contador de historias, Quico Cadaval, e coa pianista, compositora e cantautora, Guadi Galego, no tocante á lingua nas súas respectivas disciplinas. E disto vai ir a palestra Artellando, que moderará Manolo Maseda. E imos aló. Considerades que a arte é unha ferramenta de construción masiva? Claro que sí. Digamos que eu creo que é das principais ferramentas, porque construe e deconstrue. Nos axuda a deconstruirnos como persoas e a construir novas formas de nos mesmos. A través da arte aprendemos moitísimas cousas e creamos, que é unha das cousas principais. Que é unha ferramenta de construción é indiscutible. Agora, o de masiva depende de se chega a colectivos grandes, a unha voz importante de persoas ou, polo menos, a un grupo influente de persoas, non? Efectivamente, as formas artísticas non sei exactamente de construción de que, pero poden construir identidades, poden construir ou contribuir a movimentos ou poden provocar unha identificación grande. Considero que a arte é unha ferramenta de transformación social. Polo tanto, dende o momento en que iso é así e creo en iso, pois, masivo ou non, creo que a construción social, dependendo como queiras construir, pode ser masiva ou non, claro. Se se construe dende parámetros do capital e de manipulación, pois sí que é masiva, claro que sí. Montse, como pode a danza achegarnos á lingua? A danza pode achegarnos á lingua de moitísimas formas. Eu, como a maior parte da xente da miña xeración, ou moita da xente da miña xeración, criadas en cidade, e fillos de pais da posguerra, fun educada en castelán. A miña lingua materna era o castelán. E eu falín castelán ata os 14, 15 anos, que entrei nunha agrupación en Cantigas e Garimos, como bailadora. E ali dime conta de que había outra realidade, de que había outro mundo. Evidentemente, eu entendía o galego, pero non o falaba, non me atrevía a falalo. Pero ali, vendo xente que falaba galego con normalidade, entendendo o que hai detrás dun grupo de baile, toda a nosa riqueza cultural, foi cando me decatei de que facía eu en Galicia falando castelán. E entón mudei a miña forma de expresarme. Costou o principio, como sempre que lle nos costa aos neofalantes, pero hoxe por hoxe son un galego falante casi completa. E foi estar nunha agrupación como Cantigas e Garimos daquela a que me fixo pois decatarme de onde estaba e cal era a miña lingua. Kiko, permítenos o teatro repensar o noso mundo e avanzar na transformación social dende a identidade? Eso levámoslo falando desde que eu estou no teatro, incluso casi. Cando entrei no teatro parecía un tema a punto de pasar de moda. Despois, felizmente, non pasou, non? Entón, nós sentíamos parte dun proxecto importante porque, por un motivo ou por outro, a actividade teatral contribuía a cohesionar unha comunidade, a darlle voz, a reunir, non? A xente. Agora, todo o mundo está de acordo que no teatro é máis importante que se reúna xente a velo que a xente a facelo. Que o fenómeno teatral acontece cando hai un espectáculo en vivo. E aí nese espectáculo en vivo hai unha, pode chegar a ser un acto subversivo, unha afirmación de soberanía, de capacidade de relación e de todas esas cousas. Despois os teóricos que líamos sobre o teatro nacional xa para contribuir a unha elaboración dun discurso propio que non fose colonizado, neste caso, se ti falas de colonialismo cultural español, estás politizado, non estás sendo objetivo. En cambio, o colonialismo americano ou recentemente o chinés está ben recibido, dicen, oh, que están acabando cos nosos as nosas ferramentas para expresarnos e están nos obrigando a participar en rituais alleos que son os rituais deles e bla, bla, bla. Entón, nós pensábamos que facer teatro con unhas regras mínimas, como facelo en lingua galega, sendo a lingua o territorio do teatro, e sendo o teatro o territorio da lingua, contribuía dunha maneira moi importante
ao tecido e máis a non só a conciencia nacional, senón a existencia da nación. Igual non somos máis importantes, hai que darle razón a outros que din que a televisión é máis importante. O que pasa é que é mellor, máis alimenticio. Unha hora de teatro non moi bo que 10 horas de televisión excelente. O Eguadi, resultache complexo compoñer en diferentes linguas? Bueno, compoño na miña lingua e despois o que fago é traducir ou adaptar, ¿no? Pero resultame complexo, hai cousas que non son quen de adaptalas, ¿no? As cousas que están moi moi arraigadas e que teñen moito que ver coa identidade, ¿no? Pois casi se me fan así un pouco difícil, ¿no? Traducilas ou adaptalas, como imaginas o caso de Cedeira, ou temas que son, bueno, que falan dun lugar ou de cousas que están moi moi apegadas ou que falan de cousas moi concretas. Os temas que son máis globais, pois son máis fáciles, claro. Kiko, como consideras que está a saúde da creación teatral en galego? Ten unha saúde excelente, que hai unha camada de xente nova na creación, na música, nas formas híbridas da música e o discurso. Por exemplo, eu creo que unha cousa moi rica da escena musical galega é que os artistas, pois, aparte de participar das distintas correntes artísticas que hai na música, é que teñen moito discurso. No teatro tamén. No teatro hai moita xente escribindo, hai moita, unha vez máis, moita aportación do individual, e despois temos moita xente asistindo. Igual alguén teria que botar as contas sobre a asistencia post-confinamento aos espectáculos, non? Pero precisamente houve un renacer do espectáculo vivo, porque non se parece que hai ansiedade do público, non? E entón, nese sentido, creo que hai cousas moi moi interesantes, pero xa che digo, non puiden ver todas, estou por coincidencias observando asuntos. Monse, consideras que os grupos de baile e música tradicional facilitan un primeiro contacto coa lingua galega na mocidade? É fundamental. O sea, a nós cheganos moitos nenos, e uns chegan falando galego, os menos, e outros falando castelán. E o mesmo proceso que me pasou a min, vexo día a día na nosa agrupación, neste caso é Brincadeira, pero sí que é unha maneira de achegar a lingua a xente, non só os nenos ou a mocedade, sin decatarse, ven todo que hai detrás e mudan, non todos, pero sí moitos, mudan o seu xeito de entender Galicia incluso, porque detrás dun grupo de baile non só está que aprendes uns pasos, pois como podes ir a unha clase de calquer outro baile, senón que está toda unha cultura que ti achegas a esas persoas que veñen a clase. E iso moitas veces remove conciencias e moitas veces fai que esas persoas cambien do mesmo xeito que eu cambiei. Claro, é dicir, é motor de cambio, é semente de cambio. Sí, que é. E xa para rematar, Guadi, que peso pensas que ten a música como elemento normalizador da lingua entre a xente nova? Pois mira, creo que a música, evidentemente, como parte da normalización lingüística, é moi importante, importantísima, como moito máis incluso que poda ser a literatura, ¿no? A música como que con ese concepto universal, ¿no? que traspasa un pouco as fronteiras, pois chega probablemente a moita xente. Parte do proceso normalizador, bueno, eu creo que hai moita xente que está escoitando ahora mismo música en galego que non vai a falar galego na súa vida. Tamén estou convencida, pero sí que se vai a chegar a lingua dende outros ámbitos, ¿no? Es decir, no paraguas do respeto, de querer aprendela, de apreciala. Eso non significa que no seu día a día vai a ser quen de falala, pero sí que dende o momento en que se achegan a lingua, pues a través da música ou sí, básicamente a través da música, que é o tema que nos compete, pois seguramente van a ser máis receptivos a falala, ¿no? Que eu creo que as linguas básicamente están vinculadas directamente aos afectos, ¿no? Creo que o único proceso real que vai a facer que a lingua perdure como lingua vehicular a todos os niveis é se se fala dende abaixo. Outra cousa que despois ti chegas ás escolas e nas escolas pois o galego non se fale, ¿no? Pero se ti na casa, ti falas a lingua, ti pos música en galego, falas a túa lingua e o tes presente como parte dos afectos, creo que ese é o xeito de facelo. Despois, evidentemente, os neofalantes que se podan achegar a lingua van a facer a través da militancia. Quero falar galego porque quero falar galego, non é, claro, non hai outro xeito de chegar. Porque milito na fortaleza do que significa falar galego, ¿no? Ten que ser algo así. E ata aquí este avance
Agora quedan nas túas mans, Manolo.